Falta de diálogo, imposición e prepotencia. Así resume o Partido Socialista os 6 meses de goberno en minoría do BNG en Pontevedra. Todo apunta a, como dicía onte no pleno, que Lores vai sen frenos, costa abaixo, como un kamikaze en sentido contrario pola autoestrada, non? Porque só así se pode calificar a actitude dun alcalde que en vez de falar, de dialogar e de pactar, decide levar a pleno un proxecto de orzamento que responde única e exclusivamente ás prioridades, aos criterios e á vontade do BNG. Ata o de agora non houbo entendemento entre os que foran socios de goberno. De feito, segundo Puentes, o Executivo Nacionalista está decidido a eliminar a pegada do PSOE do mandato anterior. Parece que o señor Lores e o señor Mosquera herdaron a piqueta do señor Domínguez na campaña electoral de hai 4 anos e están máis obstinados en destruir aquilo que o Partido Socialista deixou encarrilado que en construir novas iniciativas. De feito, se pensamos no balance que deixan as concellerías do BNG nestes 6 meses, aparte de destruir os proxectos do Partido Socialista, eu creo que ninguén na cidade poderá indicar unha soa cuestión nova. A pesares deste punto de partida, os socialistas agardan que a situación poida mudar no 2024, incluso antes, tendo en conta que o BNG precisa do seu apoio para sacar adiante os orzamentos pro vindeiro ano. Que non lle vai temblar o pulso a que si nos pon na tesitura de ter que votar un orzamento non dialogado, evidentemente o voto do Partido Socialista non será favorable. Si xa tiñamos claro que Rafa Domínguez non podía ser alcalde de Pontevedra e Rafa Domínguez non ten capacidade para gobernar esta cidade e deslogo non a vai gobernar cos votos do Partido Socialista, despois deses 6 meses na Diputación Provincial temos aínda máis claro que está moi lonxe de dar a talla para ser un bo alcalde para a cidade de Pontevedra, non? Sobre as negociacións para aprobar as contas municipais, o PSOE asegurou que do decálogo de demandas que presentaron o BNG só se amosou disposto a aceptar 2, un acordo insuficiente para os socialistas tendo en conta os 5 concelleiros que teñen na actual corporación.